hoxe vamos a facer unha entrevista ao clima tropical. Un forte aplauso. Vos, se non me importa, vamos a empezar. Por suposto que non me importa, teño moito de que falar. Pois imos comenzar con as preguntas. En que zona ten que se encontra? Na zona cálida. E que rexión? Que rexión se ocupa? Ocupo rexións de África, América, Oceanía e Asia. E como son as súas temperaturas? Teño unha temperatura media de 18 grados centígrados, todos os meses do ano. Que calor, non? Iso sí, pero un acostúmase. Pero se queres ir a algún sitio do mundo no que haxa clima tropical e gustache un pouco máis de chuvia, recoméndoche a época húmeda, no verán. Xa, pero se me gustara máis que houbera moita calor? Se queres unha calor exagerada, recomendo... Eu de ti iría na época seca, do inverno. Iso sí, ibas a agobiar un pouco, xa que son moi frecuentes os insectos. Mellor non, dame un asco. Pois, E cal é a vegetación característica? a vegetación característica é a sabana. A sabana? A mí encanta. Pois se algún día te animas, podes visitar a Gran Sabana, que forma parte de un dos parques nacionais máis extensos de Venezuela, o Parque Nacional de Canaima. E onde se localiza? Localízase ao sureste de Venezuela, no macizo de Guayana. Tamén ao sureste do estado de Bolívar e que se... do estado de Bolívar. E que me podes dicir dos animais? Hai variedade de animais en perigo de extinción, como por exemplo o oso palmero. O armadillo xigante, o acelote e a nutria xigante amazónica. E algúns máis comuns? Sí, pode dicirse algo máis común, pero uns pouquiños, porque se me poño a dicirchos todos non acabamos esta mañá. Un exemplo é o león. O león? Algún que sea máis coñecido? O que está dicindo os nombres? As características son as xirafas. Como é a vegetación? A vegetación característica é moi escasa, se digo a verdade. Ten algunha vegetación herbácea. Gracias pola tua compañía. Hasta outra, clima tropical. Hasta outra.